filmes, entre filmes e curtametraxes, con un total de 164 proxeccións. Sempre intentar recordar as miñas raíces e acoplar o sonido da miña terra ás obras que eu fixen. Eu penso que é moi importante valorar o traballo que cada un pon do que ten dentro. Creo que disfrutaremos destas dúas galas, como inicio co razón do festival e por medio hai toda a programación maravillosa. Pode estar dentro e fora, pero eu lo pretendo casi desde que nací nesto, lo que entendí primeiro no teatro, despois nos curtas, que sempre me gustou contar cousas de miña persona, non? Vamos al cine. Imos ao cinema. É unha honra como compañeira, como muller, É unha honra como compañeira, como muller e como galega, ademais de facelo en nome como delegada deste quadro de Fundación Anastasio, entregar este premio a toda a trayectoria da cine. Premio Chano Piñeiro, do Ourense Film Festival Puxé, para José Manuel Cancerense Film Festival Puxé, para Es un gran honor y una alegría recibir este premio. Un gran honor y una alegría recibir este premio. Poder presentar este aquí, estou encantado. Un festival de 30 anos, a verdad que é unha maravilla, así que parabéns para o festival, noraboa por eses 30 anos. Eu estou encantado de estar aquí, porque además cada xusto que eu cumplo estar nos 30 anos.